Tres consellos se pensaches en facerte produtor, pero non sabes que facer. Ben, os que me podes coñecer un pouco como produtor musical, sobre todo me coñecedes polo rap, pero eu teño feito cousas de punk, de metal, de música infantil, de folk, porque ao final, se ti eres produtor musical e queres profesionalizarte un pouco, se é por la curiosidade e tal, pues nada, fai o que queras, pero se queres profesionalizarte vas ter que facer música da que en principio non tes nin pajolera idea, nin te ten por que gustar especificamente. Neste sentido, o mellor consello que vos podo dar é que escuitedes toda a música que podades. De todo tipo. Vos guste ou non vos guste. Eu, obviamente, o samplear, que a miña música se basea moito no sampleo, xa simplemente por eso teño que escutar moitísima música. Moitísima música, dun montón de xéneros diferentes. Vamos, eu teño escuitado cada movida que fliparíades. Ata música simplemente de cine ou de librería. Y de ese tipo de música y de esa música donde te ibas a sacar toda a información que necesitas para facer música que o mellor ti non estás tan familiarizado. Entón, toda esa música que vayas absorbendo te vai a ser boa e te vai a facilitar o traballo. Segundo, obviamente, ter unha formación musical reglada te vai axudar. Eu, por exemplo, fun ao conservatorio, pois podo decir que como productor a mí non me axudou en absolutamente nada, salvo en solfeo e en saber que hai compases de 4x4. Eu aprendi máis en ese sentido na Escola de Música de Xinzo, aquí en Pontareas, que onde eu podo decir, a min aí me ensinaron a facer música, porque no conservatorio nunca xa máis compuxen nada, eh, te tratabas de sair un pouquiño do que te pedían ou tratabas de sobreinterpretar ou tal, te crujían vivo, entón, bueno, pues obviamente se ti queres ser productor tes que ter un pouco de liberdade, ¿no? Pero tamén tes que ter certos coñecementos musicais básicos que son moi importantes, como por exemplo a ubicación espacial onde se poñen os instrumentos nunha orquesta, porque logo eso te vai a axudar a sonorizar o teu espacio sonoro musical, ¿no? E é super importante. Ademais, se tocas un instrumento moito mellor. E se tocas un instrumento que ese instrumento sexa o piano, moitísimo mellor, porque hoxe en día todos os DAW están preparados para que toques calquera instrumento a partir dun teclado. Entón, eso é o que máis te vai a beneficiar no mundo. E como terceiro consello, por hoxe vos diría que coñezades e profundicedes no coñecemento técnico da grabación, a mezcla ou mastering dos diferentes instrumentos e instrumentación, porque eso é o que vos vai a levar a ser efectivos, productivos no día a día do traballo. Vale? Espero que vos sirva. Paz.